Bos días a todos. Comenzamos a rolda de prensa do Consello que vimos de celebrar no Parlamento de Galicia. Como suele ser habitual nos últimos meses, empezamos cos datos da COVID. Son xa 10.677 personas as que contraeron o virus, 42 atópanse na UCI, 5 máis que nas últimas 24 horas, aínda así, estamos por debaixo dos 254 que tivemos no pico máximo da pandemia. E 218 están hospitalizados, baixa un nas últimas 24 horas, e estamos moi lonxe dos 1.210 que tivemos hospitalizados no pico da pandemia. O resto, os 10.417, se atopan en recuperación nas súas casas e xa son casi 185.000 galegos os que en algún momento nos últimos casi 2 anos contraeron o virus. Lamentablemente, no día de onte faleceron 3 personas máis, 2 en Vigo e outra en Ferrol. Vaya para eles e para os 2.693 víctimas da COVID o noso pésame para as súas familias. A nivel comparativo, en incidencia estamos por riba da media de España, tanto a 7 como a 14 días. Sin embargo, seguimos sendo as comunidades, entre as 3 comunidades con menor ocupación. A incidencia ten moito que ver co número de probas analíticas e de contraste que se fan. Somos a cuarta, quinta comunidade autónoma con maior número de probas, a canto máis probas, máis posibilidades de atopar casos COVID, pero, sin embargo, o importante non solamente o número de positivos, senón o número de persoas que ingresan. E aí Galicia sigue sendo unha das 3 comunidades autónomas con menores ingresos. Tanto na UCI estamos no 5,4% de cama ocupada, o doble a media de España, o 11,3%, e en hospitalización convencional somos a cuarta comunidade autónoma con menor hospitalización por COVID, o 3% das camas frente ao 4,4% da media de España. En canto a vacinación, Galicia é a comunidade autónoma con máis vacinados con doble pauta e con terceira dose. Efectivamente, con doble pauta estamos no 93,7%, a media de España está no 89,5%, prácticamente 4 puntos máis que a media de España. En o que se refire á terceira dose, estamos claramente a comunidade autónoma con maior porcentaxe de terceira dose dispensada. Maiores de 70, en Galicia, 87%, 16 puntos máis que a media de España, que está no 71%. E no caso de vacinados con Janssen, en Galicia está o 78% coa doble dose, e a media de España son 39,6, uns 19 puntos máis que a media de España. Por tanto, seguimos liderando o proceso de vacinación. Moitísimas grazas a todo o personal de enfermería e a todo o personal de logística dos hospitais e dos centros de saúde do Servicio Galego de Saúde. Certamente, a pesar de ter a población máis dispersa de España, somos claramente a comunidade con máis porcentaxe de vacinas dispensadas, tanto en doble dose como en 3 dose. Ben, imos ir completando. A próxima semana completamos a todos os maiores de 60 a 69 anos. Temos completado xa, desde fai semanas, os maiores de 70 e todo o personal das residencias da terceira idade con independencia da súa idade. Empezamos o día 15, cos rapaces entre 5 e 11 anos. Vamos a chamar o día 15, 16, 17 e 18 a todos os rapaces de 11, 10 e o que podamos de 9 anos en función das 60.000 dose que se nos acaba de confirmar por parte do Ministerio de Sanidade. Empezamos o día 15 en horario de tarde e seguiremos o día 16 e 17 en horario de tarde e o 18 todo o día, o 18 sábado. E entendemos que finalizaremos o día 18 cos 60.000 primeiros rapaces e rapazas entre 11 e 9 anos. Se un rapaz ou unha rapaza tivera o COVID de fai pouco tempo, esperaremos 4 semanas para dispensarlle a vacina. Por tanto, se hai alguén que non se chama nesos días é porque temos registrado que tuvo COVID e temos que esperar un período de ventana de 4 semanas e será chamado cando venzan as 4 semanas despois da diagnose
por COVID. En definitiva, imos a conseguir dos 150.000, que é a población diana, de entre 5 e 11 anos, aproximadamente a 60.000 o próximo 18 de Nadal. Si temos máis vacinas, iríamos moito máis rápido. Si tivermos vacinas para todos, estou convencido que poderíamos finalizar tranquilamente no mes de Nadal. Todos quedarían inmunizados coa primeira dose no mes de Nadal, pero de momento solamente podemos confirmar as 60.000 primeiras, necesitamos 300.000. 150.000 de población diana, doble dose, 300.000 vacinas, de momento temos 60.000 que dispensaremos entre 11 e 9 anos. Ademais, como acabo de anunciar no Parlamento, ofreceremos un cribado gratuito nas farmacias a partir da próxima semana a todos os nenos e nenas entre 5 e 11 anos. Os seus pais, as súas nais, poden leválo ás farmacias, recoller o test de saliva e despois entregalo na mesma farmacia. Esa farmacia automáticamente, no caso de que dea positivo, o remite ao hospital e chamaremos a través de autocovid aquelas familias con un fillo positivo en test de saliva para facerlle unha PCR de confirmación. Eso farémoslo xa no autocovid dos hospitais e dos centros asignados ao efecto. Seguimos insistindo en facer probas. Nos parece que facer probas é o máis potente e o máis lóxico que temos que plantexar. Os cribados siguen sendo fundamentais e agora metemos este cribado gratuito adicional a todas as persoas entre 5 e 11 anos, mentras non teñamos vacinas para todos. Facer probas é unha das claves para poder controlar a pandemia. Insisto, seguimos lamentando que o Goberno non se decidise a baixar os prezos dos test que se poden conseguir nas farmacias, como reclaman os expertos. O lóxico é que tiveran un precio puramente testimonial para que calquera familia poda acudir a unha farmacia e poder facer estes test de forma constante e continua. Non obstante, imos seguir investindo e poñendo medios para atacar a pandemia, como facemos agora, facilitando estes test gratuitos para todos os menores de 11 anos. E tamén non deixa de ser sorprendente que ante esta situación de sexta onda moi intensa en toda España, pois o fondo COVID que estaba comprometido para o presuposto do ano 2022, o Goberno de momento siga boicoteando esos 9.000 millóns de euros pactados no Congreso dos Deputados, os que a Galicia lle tocarían no entorno de 558 millóns de euros para facer fronte á pandemia con maior pulmón financeiro. Ben, en todo caso, isto é o que temos neste momento. E, por último, quixera darlles a información de fai uns minutos. Efectivamente, lamentablemente, temos confirmado xa 2 pacientes coa variante Omicron, concretamente na área sanitaria de Vigo. Nos faltan todavía 10 secuencias de outros 10 pacientes para confirmar a variante. En todo caso, xa temos xa os primeiros 2 casos, 10 en estudo. Supoño que ao longo da tarde, como moito mañá pola mañá, poderemos confirmar se estes 10 de estudo se confirma a variante. Como digo, se inicia na área sanitaria de Vigo e hai algún contacto con outras áreas sanitarias da persona inicial que trouxo teóricamente esta variante procedente de unha viaxe a África. Isto que lles podo dicir cos datos do Servicio de Microbioloxía do Hospital Álvaro Cunqueiro de fai uns instantes. Seguimos con temas sanitarios. Temos boas noticias. Convenio co Concello de Ourense para ampliación do complexo hospitalario universitario de Ourense. O Concello comprométese a chegar aos Sergas 5,2 millóns de euros para exencionar o IBI, o Imposto de Valor de Inmobles, en favor do novo Hospital de Ourense durante os próximos 6 anos e se irá facendo convenio de forma constante. Estos 5,2 millóns de euros facilita este financiamento, polo menos, se xa non temos ningunha, digamos, diñeiro dos concellos, polo menos que non nos cobren impostos por prestar asistencia sanitaria no termo municipal. Eu agradezo ao Concello de Ourense esta decisión xunto co Concello de Pontevedra, que tamén está confirmado, e creo recordar tamén o Concello da Coruña.
Pois ben, as obras xa se licitaron, son 52,5 millóns de euros. Imos facer dous edificios. Un edificio entre o Hospital Cristal e o Materno Infantil, e unha vez que finalicemos ese edificio, remodelaremos na súa totalidade o Hospital Materno Infantil do Complexo Hospitalario de Ourense. Este novo edificio hospitalario contará con 280 camas de hospitalización convencional, 38 para ingresos pediátricos, 56 para hospitalización obstétrica, tamén un área de neonatoloxía con UCE pediátrica, urxencias pediátricas e obstétricas, servicio de radioloxía e unha área de diálise. Como saben, o obxectivo en Ourense é investir 120 millóns de euros, por tanto, seguiremos con outra licitación de outros 50 e pico millóns de euros, unha vez que adxudiquemos, espero que este mes, os 52 primeiros millóns para abondar nun novo edificio e tamén na remodelación do Hospital Materno Infantil. Con isto, o Hospital de Ourense incrementará un 47% a súa capacidade. Imos triplicar o espazo da UCI, a nova unidade de medicina nuclear, un novo edificio ambulatorio, un novo edificio para consultas e un novo edificio administrativo. Nos orzamentos do ano 22 temos casi 22 millóns de euros para esta obra, casi o 50% do que custa, e, por tanto, iremos con toda a velocidade que as empresas adxudicatarias sexan quen de executar, e tamén temos 1,5 millón de euros para un centro de saúde integral no centro da cidade de Ourense. Por tanto, Ourense leva nos presupostos do ano 22 máis de 23 millóns de euros para melloras sanitarias, tanto do hospital como dun centro de saúde integral. Bueno, volvemos a reiterar, agradecemos a colaboración do Concello de Ourense, tamén, insisto, o de Pontevedra, grazas ao cual estamos executando o hospital, e o da Coruña, que temos conveniado, aínda que de momento temos que desenvolver o convenio que aínda non se concretou. E estamos neste momento pois pechando co Concello de Santiago un convenio similar, e tamén co Concello de Ferrol, o que lle remitimos un convenio similar aos que acabo de facer referencia, co visto prace xa e asinados na Coruña, en Pontevedra e agora en Ourense, e que está sin respostar por parte do Concello de Ferrol desde fai meses. Insisto en facilitar a execución de hospitais nos termos municipais das cidades. Segundo acordo en materia de sanidade, imos a convocar 94 novas prazas de personal funcionario sanitario de saúde pública e administración sanitaria. Isto nos permite ir avanzando nos procesos selectivos para ampliar a plantilla do Sergas en 2.000 novas prazas fixas. Estas 90 que traemos hoxe a colación se dividen en 19 plazas de licenciado en Medicina, 19 en inspector médico, 18 personal farmacéutico, inspector, 11 ATS, 6 licenciados en farmacia, 6 subinspectores sanitarios, 5 inspectores farmacéuticos, 5 licenciados en químicas, 3 graduados en biología e 2 psicólogos. Estas son plazas de funcionarios da coñecida Lei 17, non son plazas de estatutarios, senón son os que traballan no ámbito da saúde pública tan recoñecida nos últimos meses. Por outra parte, quixéramos informarlles que o próximo luns se publicará a lista de admitidos no concurso oposición de acceso a 24 categorías nas que se ofertan 680 prazas. As probas están previstas executalas no segundo trimestre do ano 2022. O luns, polo tanto, lista de admitidos e de excluídos, dá dereito a recurso no caso de excluídos, e queremos facer os exámenes destas 680 prazas de 24 categorías o segundo trimestre do ano 22. Tamén a vindeira semana se publicarán as puntuacións obtidas nos exámenes celebrados no mes de outubro para 1.311 prazas de 48 categorías diferentes. Por tanto, xa daremos as notas a máis de 1.311 opositores que fixeron a proba no mes de outubro e que temos a disposición xa a próxima semana os listados definitivos de aprobados. En definitiva, estamos executando estas 2.000 prazas no ámbito da sanidade e agora, ademais de dar información sobre os lista de admitidos para 680, lista de aprobados para 1.300, convocamos 90 prazas máis de saúde pública. Terceiro acordo sanitario, autorizamos por 21 millóns de euros o suministro de gases medicinais para os centros das 7 áreas sanitarias. Son gases medicinais que están constituídos por medicamentos, produtos sanitarios, non sanitarios que son necesarios para tratar afeccións respiratorias, elementos de apoio na actividade quirúrxica, actividade diagnóstica de laboratorio, etc.
Outro acordo, 640.000 euros para prorrogar un convenio de transporte na hemodiálise na provincia de Lugo. Prórroga ata decembro do ano 22 do convenio coa Asociación de Enfermos de Ril Alcer, que ten vixencia desde febreiro do pasado ano. Estamos falando de pacientes lucenses que son trasladados aos centros onde reciben tratamento, xa sexa en taxi ou en ambulancia. E, por último, o quinto acordo en materia de sanidade, prorrogamos un convenio coa Universidade de Santiago para ata o 30 de abril seguir facendo a análise das augas que nos permitan orientarnos na detención temperá de gromos e de aumento de incidencia COVID-19. Como saben, estamos facendo isto nas depuradoras máis importantes das cidades para ver como evoluciona a COVID, agora xa con dificultades dadas as novas variantes e con algunha plantexamento difuminado en canto resultados, pero, en fin, pensamos que sigue sendo algo interesante desde o punto de vista de prevención da COVID-19. Pasamos a temas de emprego. Incrementamos un 45% o bono para os autónomos no ano 2022 e chegamos a 8 millóns de euros, o que supón unha media de ata 3.000 euros por autónomo que o solicite. Son dúas liñas, unhas para financiar o apoio a plans estratégicos de marketing, de comunicación de negocio, proxectos de eficiencia enerxética, e outra liña para financiar compra de maquinaria, reformas para mellorar a eficiencia enerxética do local, reforma do local en conxunto, adquisición de material de oficina, adquisición de ordenadores, diseño de páxina web, etc. A convocatoria, saben, nas próximas semanas estará aberta ata 31 de decembro do ano 22 ou ata que se agoten os 8 millóns, que será probablemente moito antes. No ámbito dos autónomos, este é o cuarto capítulo para financiar estas actividades e incentivar os autónomos en Galicia. No ano 22 imos a investir 34 millóns para apoiar o inicio da actividade por conta propia, é dicir, novos autónomos, 12 millóns para polos de emprendemento no rural, xerar autónomos no rural, e outros, no ano 22 tamén sentaremos as bases para a definición dunha nova estrategia de emprego autónomo, e como recordarán, os plans de rescate con diñeiro da Xunta de Galicia e do Goberno de España foron 600 millóns de euros, unha parte dos cuales, desos plans de rescate pola COVID, foron en beneficio dos autónomos galegos. Galicia sigue sendo a comunidade autónoma con máis autónomos de España. O 94% dos autónomos galegos teñen na súa actividade a única fronte de ingresos, o 41,7% dos traballadores por conta propia en Galicia son mulleres, por tanto, temos máis autónomas mulleres en Galicia que en España, en Galicia o 41,7%, en España o 35,9%, e o maior peso deste sector no total de afiliacións, a Seguridade Social, é do 20%. Por tanto, o total de traballadores en Galicia, o 20% son autónomos, o 17% en España. Por tanto, seguimos, a pesar da crise, incrementando e paliando o número de autónomos que tuveron que pechar e agora que se volven outra vez a recompoñer. Seguimos no ámbito rural, 2 millóns de euros para axudar a 70 autónomos e emprendedores e a creación de 200 empregos no rural. Que queremos incentivar? Empregos non agrícolas. Evidentemente, no ámbito rural metemos moitos recursos en actividades relacionadas co emprego agrícola. E aquí se trata xustamente de que no rural tamén haxa talleres de automoción, talleres textil, empresas químicas, empresas que se dedican ao medio ambiente, as TICs, ao audiovisual. As axudas, as horquillas de axudas para estas empresas, a estes autónomos no rural, está entre 20.000 como mínimo e 45.000 euros como máximo. Poderán recibir un adianto do 60%. Levamos 3 edicións e nestas 3 edicións conseguimos 180 proxectos, desembolsamos 11 millóns de euros e se crearon ou se mantiveron 453 postos de traballo de autónomos no rural non agrícola, é dicir, autónomos non agrícolas na comunidade autónoma. Autorizamos a implantación dunha rede galega de Internet das cousas con capacidade para cubrir o 70% do territorio con sensores. Recordarán que o pasado xoves trouxemos os 50 robots administrativos para avaliar expedientes administrativos reiterados ou repetitivos. Pois agora vamos a cubrir o 70% do territorio con sensores que nos van a dar información de distintos ítems ou indicadores. Imos a desplegar 300.000 sensores.
en 300 centros de telecomunicación do operador público Retegal. Esta plataforma de Galicia Intelixente nos vai a facilitar datos, imágenes, cartografía, etc. Cunha inversión de 1,6 millóns de euros, estes 300.000 sensores quedarán desplegados no ano 23, a totalidade dos mesmos. E que información nos van a dar? Por exemplo, xestión e control da capacidade en caudais de augas e depósitos, prevención de incendios, impulso de aldeas intelixentes, medir a calidade do aire, pobreza enerxética, análise da calidade de vida, xeoposicionamento do gando, monitorización de parámetros biométricos. Temos previsto 2 proxectos piloto con sensores, que os estamos xa facendo antes de desplegar os 300.000 e que nos dan información de medición do caudal dos 6 depósitos de auga, xeolocalización de brigadistas no momento da extinción dos lumes e un proxecto transfronterizo para medir fluxos turísticos en zonas de alta afluencia que terá aplicación nos camiños de Santiago. Pois ben, esta é a primeira vez que presentamos un proxecto desta natureza, nos cubre o 70% do territorio, 300.000 sensores nas torretas de Retegal, e a creación desta rede forma parte do proxecto Territorio Intelixente que presentamos a fondos Next Generation e que supón, sin dúbida, un paso adiante na estrategia de Galicia Digital 2030. Dúas decisións no ámbito da xestión de fondos Next Generation. En primeiro lugar, aprobamos un plan xeral de prevención de riscos de xestión e medidas antifraude para todos os expedientes que estean financiados con fondos Next Generation en Galicia. Nos convertimos así nunha das primeiras comunidades autónomas que temos un protocolo antifraude para inspeccionar con interés, con corrección e con profundidade calquer euro público que recibamos de Europa dentro deste apartado de Next Generation. Este é un documento que reflicte as obrigas dos xestores a cada proxecto de financiación con cargo aos recursos da Unión. Este proxecto o que pretende, este código de conducta, é identificar os riscos, definir as medidas de prevención, incrementar a transparencia na xestión, respostar ás demandas dos cidadáns. En definitiva, se trata de ser o máis escrupulosos e o máis eficaces posibles na xestión de fondos Next Generation. Este plan antifraude que aproba o Consello da Xunta vai a ter en conta un diagnóstico da situación da integridade institucional de Galicia e das normas para cumprir os estándares éticos da Unión Europea, criterios de integridade que deben de cumprir os planes e políticas sectoriais da Xunta, un catálogo de riscos, outro catálogo sobre medidas para minimizar a incidencia destes riscos, etc. E, por último, imos crear tamén na Consellería de Facenda unha unidade específica dentro da Dirección Xeral de Fondos, Dirección Xeral de Política Financeira, Tesouro e Fondos Europeos, creamos a Subdirección Xeral de Proxectos Públicos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia. Os proxectos privados os leva o IGAPE, os proxectos públicos lle corresponden á Consellería de Facenda a súa xestión e control e impulso a través desta Subdirección Xeral dentro da Dirección Xeral de Política, Tesouro e Fondos Europeos. As súas funcións, por lo tanto, serán coordinar e facer un seguimento dos órganos que xestionan no ámbito autonómico proxectos públicos financiados con Next Generation e coordinarse, lóxicamente, coas restantes administracións, tanto do Estado como da Unión Europea. Ademais, crearemos a Oficina Galega de Auditoría e Control dentro da Intervención Xeral. Isto non é unha novedade, quero dicir, non é un ente novo, senón que é unha recalificación de outro ente que tiñamos, pero imos a insistir en mandar unha imaxe á Unión Europea de rigor antifraude e de rigor institucional da Xunta de Galicia nos fondos europeos que finalmente cheguen á comunidade autónoma, tanto cunha subdirección específica como con un protocolo antifraude na xestión desos fondos como unha oficina galega de auditoría e control na intervención xeral da comunidade autónoma. En definitiva, nos blindamos desde o punto de vista de ropaxe administrativo para que a Unión Europea teña a seguridade de que os fondos en Galicia serán executados cos maiores estándares éticos e de responsabilidade e eficiencia na xestión de fondos europeos. Aprobamos investir 1,4 millóns de euros en beneficio de entidades sociais sin ánimo de lucro que teñan como objetivo atender a mulleres vulnerables.
vítimas de violencia de xénero ou explotación sexual, xestantes ou lactantes con fillos menores de 3 anos, inmigrantes ou refuxiadas, emigrantes retornadas ou mulleres que estiveron na cárcere. A Xunta leva investido dende o ano 9 uns 13,5 millóns de euros en beneficio destas entidades e este ano recibiron 80 entidades sociais axudas e a alta demanda obrigou a ampliar o orzamento en 200.000 euros. Seguimos promovendo Galicia como destino seguro no ámbito turístico. A pesares da pandemia, a pesares das ondas, a pesares de todas as dificultades de mobilidade, o certo é que Galicia sigue sendo un dos destinos máis seguros da Unión Europea. A tal efecto, colaboramos co Clúster de Turismo de Galicia para unha campaña de promoción da comunidade autónoma como destino seguro. É unha campaña de 3 anos por un importe máximo de 1,5 millón de euros ata o ano 24 para afianzar a imaxe de Galicia como destino seguro, insisto, como as medidas pioneiras, o seguro anti-Covid que tivemos durante todo o período estival e, insisto, a recuperación turística exemplar que obtivemos neste ano 2021. Somos a segunda comunidade autónoma con maior incremento de pernoitas e tamén con maior incremento de viaxeiros. En que consiste esta campaña? Pois campañas de publicidade e promoción de Galicia, onde o Camiño de Santiago terá un papel destacado. Se trata de captar visitantes no mercado nacional e internacional, como viaxes de familiarización, workshops, participación en feiras, congresos e jornadas nesta materia e tamén proxectos de marketing online destinados a empregar as novas tecnoloxías. Becas no ámbito das artes. No ano 19 fomos a primeira comunidade autónoma en colaborar coa Comisión Fulbright de Estados Unidos para este tipo de becas e agora imos ampliar o acordo con esta comisión para o ano 22 e 23 por un importe de 200.000 euros para ofertar outras 5 bolsas para os anos 22-23. A Xunta chegará 60.000 euros no 22 e 80.000 no 23, a Comisión Fulbright chegará 50.000 euros. Nos últimos 30 anos, un total de 15 profesionais vinculados en Galicia participaron neste programa de bolsas. Por exemplo, o pintor Din Matamoro, o escultor Francisco Leiro, a dramaturga Fefa Noia, son algúns dos exemplos de persoas formadas en Estados Unidos a través deste tipo de becas dentro da Comisión Fulbright que agora vimos outra vez a incentivar e a promover. Tamén sacamos 33 bolsas para novos traballadores de bibliotecas ata o ano 2023. Se trata dunha formación teórica práctica levada a cabo nas bibliotecas de xestión pública de Galicia e serán cursos de 2.000 horas de formación co obxectivo de mellorar a inserción laboral dos novos profesionais das bibliotecas. Francamente, preocupación intensa no ámbito marítimo. As cotas de captura propostas pola Unión Europea para o ano 22 siguen a baixa tanto na pescada, no xurelo e no peixe sapo. Sin dúbida, no caso de que o Goberno Central, o Goberno de España, non sexa capaz de negociar con éxito, estamos nunha situación francamente preocupante. Acabamos de remitir ao Ministerio competente en pesca e á Unión Europea o informe da Universidade de Santiago que acreditaría que o recorte das cotas supondrá unha perda de 34 millóns de euros o vindeiro ano que se acumula os 70 millóns de euros que levamos perdidos dende o ano 19 nestas 3 especies, o cual suporá unha disminución de máis de 100 millóns de euros de facturación. Eso suporía a destrucción de 382 postos de traballo no ano 22, cifra que superaría os 700 desde 2019. Estamos falando de 1.000 empregos destruídos dende o ano 19, 382 amenazan para o próximo ano, no caso, insisto, de que esta negociación non leve a bon porto. A frota máis afectada sería a de captura da pescada. Perdería 23 millóns de euros ao ano. A de xurelo, 8 millóns de euros ao ano e de peixe sapo, 2,6 millóns de euros ao ano. Os portos máis afectados serían Celeiro, Burela, Portosín, Malpica, Camariñas e Vigo. Insisto que aquí é cando se coñecen as capacidades de influencia e de negociación dos Estados membros. A conselleira parte para Bruselas mañá
E o certo verdade é que estamos francamente preocupados pola falta de resposta a este disminución drástica plantexada pola Unión Europea, que se ven a sumar as disminucións de anos anteriores. Evidentemente, ao mellor, a Unión Europea non lle interesa a pesca, ao mellor o Goberno de España considera a pesca como unha asignatura menor, pero para nós a pesca é un dos alicerces da nosa economía. Ben, a pesares da pandemia, no ano 20 fixemos moitas inspeccións e controis de industrias consideradas de maior impacto, concretamente 3.575 controis, 83% das inspeccións programadas, a pesares da pandemia no ano pasado. Algúnas das conclusións do informe. No ano 20, en plena crise sanitaria, realizamos máis de 1.400 inspeccións e o 70% das inspeccións vixiadas teñen un moi alto ou alto cumprimento da normativa ambiental. Por tanto, a pesar da pandemia, digamos que é bo o resultado das inspeccións de industrias contaminantes en Galicia. Luz verde a un convenio entre a Consellería de Medio Rural e as comunidades de regantes da Limia en Ourense para a construción de 42 novos pozos de sondaxe de auga. A Xunta vai invertir 4 millóns de euros en beneficio de 4 comunidades de regantes: San Salvador de Sabucedo, La Masganade, Corno do Monte e Alta Limia. Con estes 4 millóns de euros, o que facemos é poder xa desbloquear outro convenio que conseguimos co Ministerio de Agricultura para mellorar o regadío e que contará con un investimento de 16 millóns de euros. Primeiro facemos os pozos de captación e posteriormente extendemos o regadío con outros 16 millóns de euros para as hectáreas da Limia, que é un dos lugares de maior productividade desde o punto de vista agrícola de Galicia. Por tanto, nos alegramos de estes 4 millóns que abren outro investimento de 16 millóns, 20 millóns de euros entre o Goberno Central e a Xunta de Galicia. Investimos 6 millóns de euros na campaña de saneamento gandeiro. Seguimos facendo todo o posible para o saneamento integral da cabana galega. Con que obxectivo? Para vixilar as enfermedades, para desinfección das granxas, apoio ao labor dos veterinarios oficiais e servicio da Oficina Agraria Móvil. Seguimos sendo unha das comunidades rexións europeas coa cabana gandeira máis saneada. Liga Galega de Traíñas. Incrementamos un 5% a nosa aportación a esta liga, unha liga que está aumentando o número de participantes, un 40% máis. Temos 31 equipos de traíñas en Galicia. Estamos dentro, xunto cos vascos, da élite deste deporte en España. Por tanto, agradezo moito este tipo de fondos que seguro deberíamos de incrementalo na medida do posible. Mais asuntos e vamos rematando. Asuntos en materia de augas. 11,7 millóns de euros para reformar a depuradora municipal de Ponteareas. A Xunta lle corresponde o 20% deste investimento. Esta é unha obra declarada de interés xeral do Estado. Fai 3 anos e, por fin, podemos desbloquear con esta aportación. O resto lle corresponde os fondos FEDER de Galicia que xestiona o Goberno Central e que adica a esta depuradora, e o 10% creo recordar que tamén o pon o Concello de Ponteareas. Outros 900.000 euros, 915.000 exactamente, en beneficio do Concello de Rois para infraestructura de saneamento municipal, 80% Xunta, 20% Concello, unha nova depuradora de augas residuais na parroquia de Urdilde, que dá servicio a 550 veciños. E, por último, finalizamos cunha humanización no Concello de Sanxenxo, concretamente en Porto Novo, cun investimento de 2,3 millóns de euros, 1,6 Xunta de Galicia, 700.000 o Concello que se compromete á redacción do proxecto, a execución de obras e a asumir esa estrada unha vez finalizada a súa humanización completa. Se trata de reordenar o espazo público da vía, delimitando claramente os usos de beirarrúa, aparcadoiro e calzada,
crear un itinerario peonil, sinalización correspondiente, zonas de carga e descarga, zonas axardinadas, mobiliario urbano, etc. Como saben, entre Portonovo, a Lanzada, Sanxenxo, pois é unha das zonas máis frecuentadas polo turismo e, como tamén saben, pois dende Sanxenxo a Lanzada ata prácticamente Pontevedra temos unha senda peonil prácticamente en todos os kilómetros que percorren esa fermosísima estrada entre Sanxenxo, con Barro e Pollo ata chegar a Pontevedra para o lecer dos turistas nacionais e internacionais e, por suposto, da población desos concellos. Mais nada, ata aquí o Consello da Xunta no día de hoxe. Quedo a disposición por si podo aclarar alguna cuestión. Sí, presidente, creo que anticipou algo no Parlamento, pero podería dicirnos as restriccións que poden afrontar os galegos a partir de agora daqui ás festas de Nadal e a extensión desa necesidade de certificado COVID? E máis unha segunda cuestión sobre financiamento autonómico, que lle parece a proposta enviada polo Goberno Central que xa comeza a haber informes que din que prexudica claramente a Galicia? Imos a ver, nós acabamos de informar ao Parlamento de Galicia as decisións que vamos a adoptar. Para nós a decisión prioritaria é a vacina. A vacina é a única ferramenta potente que temos para evitar o número de contagios e, por suposto, evitar ingresos e posibles falecementos. Somos a primeira comunidade autónoma a que estamos vacinando a máis xente, tanto en doble dose como en terceira dose, e intentamos seguir. É unha boa noticia que a próxima semana todos os maiores de 60 anos, por tanto, toda a población galega maior de 60 anos este coa terceira dose xa dispensada, e tamén unha boa noticia que a partir das 24 horas de recibir as vacinas para os nenos empecemos a dispensalas e podemos facelo en 4 días. Dende o día 15 ao día 18 vamos a inocular a primeira dose a 60.000 nenos entre 11 e 9 anos, que é o que nos dan as vacinas para isto. Esperamos ter máis vacinas, sería fundamental que tivéramos máis vacinas en decembro, e estaríamos preparados para vacinar a todo o mundo antes de que empezase as clases despois de Reis, pero non podemos confirmar porque non temos confirmación de vacinas, ademais destas 60.000. Necesitamos 300.000, temos 60.000, temos todavía moito traballo por diante. En relación coas restriccións, os ciclos epidemiolóxicos, todo o mundo sabe que son os 10 ou 14 días. A ponte finalizou fai unhas 24 ou 48 horas e ainda necesitamos saber como vai evolucionando os ciclos epidemiolóxicos. Temos dous escenarios. O máis optimista sería que o pico da pandemia o teñamos na próxima semana. Hai outra opción máis pesimista en que o pico da pandemia aínda non o teríamos ata finais do mes de decembro, principios do mes de xaneiro. Isto podemos sabelo dentro de 8 ou 9 días, podemos xa ter unha orden de magnitude sobre estas cuestións. Nós imos a remitir ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia todos os plantexamentos en relación co certificado COVID, que vamos a ampliar a cines e a eventos en interior, eventos masivos. E hoxe se reúne o comité clínico, para concretar a letra pequena das solicitudes que vamos a plantexar ao Tribunal Superior. Probablemente as CEAs non deberían de superar 8 comensales, 10 como moito, vamos a ver como se afina este asunto. Canto as cenas sexan con persoas que habitualmente tes contacto con elas serán máis seguras, e, por conseguinte, digamos que é o que podemos trasladar a partir de agora. Si na próxima semana, dentro desos 8 días, seguimos observando que os picos siguen crecendo, e o máis preocupante, si a hospitalización aumenta a porcentaxe, entón, automáticamente, o Comité Clínico debería de valorar outras posibles medidas. Pero, de momento, o obxectivo é as vacinas como prioridade, certificado COVID para entrar en eventos, xa sexa restauración como eventos no interior, cines, etc., e insistir en a distancia, a máscara e a ventilación de interiores. Isto é o que lle podo dicir neste momento. O número de persoas que ingresan nas UCIs están no 0,4%, o número de persoas que se hospitalizan está no 2%. Isto é menos
da metade de que se hospitalizaba antes. Por tanto, se tuviésemos a mesma situación que antes, evidentemente teríamos que utilizar restriccións de aforo inmediatamente. Dado que o número de ingresos, tanto en plan de hospitalización como en UCI, está por debaixo da metade do que ocurría nas outras ondas, de momento, insisto, estamos dispensando as vacinas, pedindo prudencia, exixindo o certificado COVID e faremos unhas propostas dentro do Comité Clínico para as festas do Nadal, que, reitero, deben de ser prudentes ao máximo, con burbulla de familiares, se é posible, e en mesas de non máis de 8 ou 10 personas. En todo caso, podemos concretar isto inmediatamente, pero vamos a esperar todavía un pouco para coñecer o impacto desta ciclo epidemiolóxico no que tivemos a ponte. En relación co financiamento da comunidade autónoma, é evidente que estamos en uns supostos de uns informes que acabamos de un texto de uns 200 folios que temos avaliado por riba e por abaixo, o estamos vendo con intensidade, como vimos concretando. A única boa noticia que observamos é que se fai bastantes estruturas etarias en sanidade, se fai de 0 a 5 anos, ou de 0 a 15, de 15 a 44, e despois vai hasta os 85 máis anos, esa é a única boa noticia, pero, evidentemente, unhas grandes eivas nese documento. Por exemplo, é sorprendente que se incremente o valor a efectos de financiación das persoas xóvenes e disminúa o valor a efectos de financiación das persoas maiores. Isto é justamente ao revés. De 15 a 44 anos se valora máis, desde o punto de vista sanitario, este grupo de población. E, sin embargo, de 44 a 85 anos vai disminuindo o valor do grupo de población maior. Isto é justamente o contrario do que debemos de plantexar. En segundo lugar, a información que temos solamente se refire a unha parte do financiamento, o que se chama población axustada. Falta por concretar a recaudación normativa, os tributos que se integran, a nivelación total ou parcial, se vai haber un fondo único ou vai haber máis fondos, por tanto, temos solamente unha parte do novo sistema de financiamento. Terceira referencia, o que é sorprendente é que non se concreta o financiamento adicional para o Estado autonómico. Por tanto, se aquí o que hai detrás é o mesmo diñeiro que tiñamos, vai haber unha enorme tensión entre todas as comunidades autónomas, porque hai algunhas que van a perder, hai outras que van a gañar, e sería a primeira vez que nun modelo de financiamento, como mínimo, as comunidades se quedan como están. Por tanto, nos preocupa moito esta sutileza intencionada en iniciar unha discusión do sistema de financiamento tensionando as comunidades autónomas e tensionando o sistema. E, por último, o que é evidente é que estamos empezando a ver que hai traxes a medida en favor de algunhas comunidades autónomas. En esos traxes a medida, ningún deles lle sirve a Galicia. Traxes a medida por riesgo de despoblación, traxes a medida por coste fijo de servicios, ningún deles é un traxe que lle sirva a Galicia. Por tanto, vamos a volver outra vez a pedir, primeiro, falemos en serio do que é moi serio. Segundo, concretemos cales son os recursos adicionais que vai a posuir o sistema de financiamento autonómico. Terceiro, ordenemos de forma correcta o gasto real e efectivo das prestacións sanitarias, educativas e sociais e, por favor, non fagamos traxes a medida políticos, nin utilicemos bolsas con discrecionalidade con intereses políticos, nin fagamos discriminación de territorios por cuestións políticas. Por tanto, estamos coas alarmas activadas para ver exactamente isto de que vai. Porque realmente isto, de momento, non se pode considerar un sistema de financiamento, senón un documento que tensiona as comunidades autónomas de forma inadecuada. Bos días,
presidente. Hai uns días o presidente de Aragón, Javier Lambán, dixo que se ia poñer en contacto co resto de presidentes que asinaron o acordo do Foro de Santiago precisamente para, agora que tiñan xa esa proposta do Ministerio de Facenda, poder consensuar unha posición común. Recibiu esa chamada e algún contacto co resto de comunidades dese acordo do Foro de Santiago? Gracias. Sí, efectivamente o pasado sábado, bueno, non sei se foi sábado, o Día da Constitución, foi luns, perdón. O pasado luns tivemos unha xuntanza informal o presidente Aragón e o presidente Castela León e eu mesmo para avaliar ese documento remitido. Bueno, non había máis presidentes dos 8 que asinamos en Santiago e, por tanto, de alguna forma, fixemos un contraste. E aí acreditamos, efectivamente, o que acabo de decirlle, que o sistema que aparece nesos folios é un sistema que tensiona as comunidades autónomas, que non acredita que haxa ningún fondo adicional e o único que vai a producir pois probablemente un empantanamento de algunha posibilidade de crear un novo sistema de financiamento. Quedamos, por suposto, en que imos a preservar os principios e os acordos da Declaración de Santiago, as 8 comunidades autónomas que así asinamos. Evidentemente, faltaban outros presidentes, pero os 3 que estábamos ali, pois reiteramos que a nosa proposta é coñecida, é pública, se fixo de forma consensuada e, sobre todo, é unha proposta sólida desde o punto de vista de coste efectivo dos servizos, que é o que finanza o sistema de financiamento. E aquí non se trata de financiar territorios, aquí o que se trata de financiar o coste real dos servizos públicos, o que gastaría o Goberno de España se tivera que xestionar as nosas competencias. Ningún presidente do Insalud, por exemplo, cando tiña que distribuir o presuposto, cando xestionaba a sanidade o Goberno de España, o facía por población na comunidade autónoma, o facía por gasto real e efectivo dos hospitais e de atención primaria en cada comunidade autónoma. Pero non colleu diñeiro e decía isto para Cataluña, isto para Extremadura ou isto para Rioja. No. Cantos hospitales temos en Cataluña, cantos hospitales temos na Rioja, cantos hospitales temos en Castela e León, cal é o gasto en función da estrutura de población e cal é, por tanto, o gasto real da sanidade. Se fai así, non se fai por población, nin por territorio, e moito menos por un criterio político. Por tanto, si tivemos unha xuntanza informal e reiteramos o noso compromiso público e notorio e explicitado fai unhas semanas en Santiago. Alguna cosa máis? Sí, presidente. Quería pedirlle unha valoración da situación na que queda a presidenta da Deputación de Pontevedra tras ratificar o Tribunal Supremo as condenas por un caso de unha trama corrupta no Concello de Vigo. En paralelo, ou prácticamente en paralelo, a presidenta da Deputación de Pontevedra foi nomeada presidenta do PSVG e quería pedirlle unha valoración. Grazas. Mire, eu lle din a Noraboa, o secretario xeral dos socialistas galegos, que ganou as primarias e que agora, como é lóxico, pois acaba de constituir o seu comité executivo, pero non lle oculto que estes nomeamentos certamente non os esperábamos. Si todos os socialistas galegos, tanto os cargos como os militantes, como os votantes, teñen que aceptar que presida a persona designada como presidenta do partido, me parece tremendo. Me parece tremendo que presida os socialistas de Galicia a persona designada polo novo secretario xeral do Partido Socialista en Galicia. Insisto, tremendo. Se o novo secretario xeral quere voluntad de consenso, de acordos e de pacto, pois non podía elexir a unha política máis especialista en confrontación e en insulto. E se o secretario xeral do Partido Socialista en Galicia quere erradicar calquer tipo de corrupción ou corruptela no seu partido, non podía elexir peor que a nova presidenta do Partido Socialista de Galicia. E se o presidente e secretario xeral do Partido Socialista, o señor Pedro Sánchez,
fala de rexeneración política en España, non pode estar peor acompañado. Por tanto, non lle oculto que desde o punto de vista político, non como militante ou representante de outro partido político, senón como político, así non podemos seguir. Isto non poden ser as boas prácticas e os exemplos para presidir ningún partido. Volvo a reiterar, ese nomeamento pareceume tremendo. Agora ben, se isto é a tarxeta de presentación do novo socialismo en Galicia, me dá a sensación que vai a facer bo o vello socialismo inmediato, porque o socialismo bo en Galicia desde fai tempo xa non está na escena política, lamentablemente. Pero, en fin, o único que podo decir é que me parece tremendo ese nomeamento. Non podía pensar que eso podía presidir os socialistas e as socialistas galegas. Sí, presidente, mira, mire, quero decir, un mero tema sobre os test que falaba de estos gratuitos de reparto na farmacia, sí. Era se era para toda a familia ou solo se era para os críos. E claro, este reparto se unha vez ou se día de houbera máis posibilidades, por exemplo, de que vas a salir a viaxar, a visitar a un familiar, en Navidades, digamos, se haría máis dunha vez ou somente unha vez para cada un da familia, contando sean pais ou fillos. E tamén me falaba antes un pouco das recomendaciones do 8D, non sei se eso se vai aclarar no seu comité clínico, se está traballando neso, nas recomendaciones para as cenas familiares en Navidades. Non sei se vai a falar no seu comité hoxe, porque usted falaba de, ou sería, ahora mesmo, falou entre 8 e 10 personas familiares, supoño que, bueno, que non... Como se interpreta esos 10? Se é un núcleo familiar amplio, reducido, no sentido de ser unha familia 4, 5, 6 personas, non sei se 8 ou 10 se falaba dun top, sempre falamos de recomendación, se fora un tope simplemente de un número absoluto ou ampliable en función dos núcleos familiares destas burbujas. Gracias. Vimos ver, en relación cos test, efectivamente son para os nenos e nenas de 5 a 11 anos. Ese o test gratuito que conveniamos coas farmacias o financiamento por parte da Comunidade Autónoma. Son test, se non recordo mal, que superan os 3 euros, entre 3 e 4 euros por persona, e, por tanto, pedimos desde sempre o barateamento dese tipo de test, porque pensamos que se ese test, en vez de costar 3 e pico euros, costa 1 euro, pois probablemente todas as familias poderían utilizar esos test con moita maior frecuencia. Considerando que todas as persoas maiores de 60 anos a próxima semana quedan vacinadas con 3 doses, considerando que hai autocita libre nos autocovid en Galicia, o que nos preocupa, basicamente, son aquelas persoas que non están vacinadas. As que non están vacinadas son as de 11 a 5. Considerando que non temos vacinas para todos, solamente temos 60.000 das 300.000 que necesitamos, o que imos facer a partir da próxima semana, unha vez que temos un ministro en todas as farmacias desos test, é facilitar a gratuidade do test para esos nenos e nenas de 5 a 11 anos. No caso de que ese test de negativo, pois non habería, por tanto, que preocuparse. E no caso de que dé positivo, nos comprometemos a facerlle outro test, neste caso PCR de contraste, no autocovid. Por tanto, que estamos intentando facer un cribado das persoas entre 5 e 11 anos. Ese é o obxectivo que plantexamos. En función do número de vacinas que nos vayan dando e en función da capacidade que teñamos para vacinar en menor tempo posible, valoraremos se é necesario facer outro cribado deste xeito. Isto non quere decir que se un neno ten sintomatoloxía non poda ir a un autocovid para facerse un test. Isto basicamente é para aqueles nenos e nenas que non teñen unha sintomatoloxía moi sólida, que pode haber algunha sospeita, ou simplemente para os pais e nais que non tendo sintomatoloxía se quedan máis tranquilos facendo un test cribado. Por tanto, vamos a poñelos nese contexto. En relación cos datos de Nadal, eu intentei trasladar que imos a esperar o período epidemiolóxico que vencería dentro de 8 días aproximadamente despois da ponte. E aí tomaremos as decisións exactas, tanto obrigatorias como recomendacións en relación coas cenas de Navidade, etc. Hoxe por hoxe, digo hoxe por hoxe, o que recomendamos, a ver o comité clínico o que nos concreta, é que as comidas non sobrepasen as 8 personas, 10 personas, e se é posible dentro das burbullas familiares.
Pero, en relación coas cenas de Nadal concretas, coas festas do Nadal, esperemos todavía, como mínimo, unha semana para tomar unha decisión e poder anunciala. O que digo, hoxe por hoxe, xa empezamos a plantexar que a interacción social é preocupante, que se poden evitar aglomeracións, tanto interiores, por suposto, como na rúa, deben de facerse, e non olvidar nunca a máscara, a higiene, a distancia e a ventilación de interiores. É o que podemos trasladar. Si dentro de 8 días, 6 días, 9 días, vamos a ver, temos claro de que a pirámide, digamos, a curva, empeza a descender, pois recomendaremos menores, digamos, intensidade nas festas. Si, polo contrario, vemos que a curva sigue subindo e, sobre todo, si suben a hospitalización e as UCIs, entón, evidentemente, tomaremos algunha recomendación ou obrigación para as festas de Nadal. De momento, insisto, cos datos que temos hoxe, un 2% de ingresados, un 0,4% de UCI, temos capacidade de abondo, o cual non significa que teñamos lugares pois especialmente preocupantes. Ourense e Vigo. Vigo acumula o 30% de todos os contagios de Galicia, máis de cerca de 3.000 dos 10.000. É unha das positividades máis altas. Nos últimos días chegamos ao 15% de positividade. Sin dúbida, eso é un dato francamente preocupante. Temos 18 pacientes en UCI, en Vigo, e 69 en planta de hospitalización. É dicir, uns 87 pacientes no hospital de Vigo. E o que máis me preocupa é unha porcentaxe de positividade de 2 dígitos. Entre o 12, o 13, o 14, o 15%. É o lugar que máis nos preocupa. E, por suposto, Ourense, que xa nos viña preocupando nas últimas semanas. Imos, por tanto, a seguir traballando, e eu volvo a reiterar, a COVID está aí, a convivencia é inevitable, e os nenos, os que non temos protegidos, son uns factores de transmisión importantes, sobre todo os nenos de primaria. Os menores de 5 anos teñen menos risco de transmisión, e a medida que vamos subindo a idade, a partir de 8, 9, 10, 11, si temos un risco de transmisión, e eles non están vacinados. Por tanto, non teñen ningún tipo de anticorpo, como si teñen os de máis de 12 que están vacinados en Galicia e no resto de España. Imos, por tanto, pouco a pouco, vendo as cousas, informando en tempo real de todas aquelas cuestións que consideremos oportunas a través de vostedes, que son sempre os que informan con rigor ao resto dos cidadáns. Sí, presidente. Como vai ser este proceso de vacinación dos menores? Entendo que vai ser nos centros de vacinación, que van ter que levar os menores que non vayan cos seus pais, supoño que terán que levar algún tipo de permiso, autorización, e despois falou de ampliar o certificado COVID a eventos culturais, o sea, eventos masivos en interior e cines. Entendo que tamén isto incluirá teatros, este tipo de espectáculos tamén. E unha última puntualización, esperan ter para este fin de semana autorización do tribunal para poder aplicar xa o certificado en gimnasios e tal, o que avanzou a semana pasada? Moitas grazas. Imos ver, en relación cos nenos, vamos, en principio, nos recintos habilitados de vacinas ordinarios, normais, que temos desplegados en Galicia, están xa ben adiestrada todo o personal de enfermería que ali traballa, e temos os circuitos consolidados, e os propios pais que se vacinaron neles, pois saben perfectamente como funcionan. Imos a traballar pola tarde, salvo o próximo sábado 18, que traballaremos todo o día. Por tanto, intentaremos que as clases pola mañá sexan compatibles coa labor docente, e pola tarde, pois, imos a programar esas vacinas, tanto o día 15, 16 e 17, pola tarde. O 18 todo o día, o sábado, ata que finalicemos as 60.000 doses que temos a disposición a partir do día 14. Entendo, aínda que eso non o vimos, que o menor ten que ir acompañado, por suposto, dos seus pais. Non podemos levar a un chaval de 8 anos, 7 anos, a unha rapaza de 9 anos sola. A verdade é que non lle podo informar se necesitamos un consentimento informado dos pais ou non. Supoño que nos próximos días
no Comité Clínico e na Dirección Xeral de Saúde Pública informaremos ao respecto, pero sí pediríamos, se é posible, que a nai ou o pai os acompañe para non ter que ter ningún problema desde o punto de vista de consentimento. En relación co certificado COVID, evidentemente, se falamos de cines, falamos de eventos comparables co cine, é dicir, en sala pechada, para acreditar o mesmo criterio con respecto aos demais. Nos imos a plantexar, en canto teñamos a proposta definitiva do Comité Clínico, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, inmediatamente. Si podemos pedir autorización hoxe, o pediremos. Si non, a pediremos inmediatamente para que, si pode ser o fin de semana, o luns, o martes da semana que ven, o podamos ter, se é posible, sempre que nos autoricen, en vigor. Pero certo verdade é que con independencia que este en vigor ou non, o que xa estamos dicindo é que temos que levar o certificado COVID. Xa non lo pidan ou non lo pidan, para entrar nun cine, o lóxico é ter o mesmo certificado que piden para entrar nun restaurante. E no cine hai que ter cuidado cos consumos de alimentos ou de calquer tipo de ingesta. Por tanto, pedimos a máxima o máximo rigor e a máxima prudencia, porque é verdad que temos por debaixo da metade o número de ingresos, sí. É verdade que con 10.000 a unha media de 5%, 6% de ingresos deberíamos de tener aproximadamente entre 500 e 600 ingresos. Sí. Temos 200 e pouco? Sí. Isto é unha boa noticia? Por suposto, pero temos 200 e pouco ingresados. En as UCIs temos o 0,4%. O lóxico é que tuveramos máis do doble tamén, pero pensar que agora temos menos ingresados que antes non significa que haxa persoas ingresadas e persoas que fallecen. Onte 3. Insisto, en relación coa prudencia. Cando teñamos algunha cousa que decir no ámbito das Navidades, o diremos. De momento, cos datos que temos agora, o que estamos dicindo é prudencia, utilizar todos os mecanismos, activar as vacinas e mesas de 8 ou 10. En función do que ocorra na próxima semana, a finais da próxima semana, pois tomaremos as precaucións, recomendacións ou regras, no seu caso, para pasar as Navidades. Comprenderán tamén que a Comisión de Saúde Pública do Consello Interterritorial ten moito que decir, porque si non hai ningunha norma a nivel estatal, é moi difícil poñer normas a nivel autonómico no caso de que sexan imprescindibles. A norma en Galicia desde fai tempo é vacinación a tope e pasaporte COVID sempre. Estas son as dúas reglas polas que nos movemos. E de momento pois, nos están indo mellor que a media do resto das rexións europeas e tamén a media de España. Última. Sí. Esta semana coñecíamos que o Álvaro Cunqueiro habilitaba unha nova área para a hospitalización de casos COVID. Non sei se debe a esa situación preocupante, bueno, supoñemos que sí que se debe a situación preocupante da área sanitaria, pero xa aproveito para preguntarlle se, como ocorreu noutras ondas da pandemia, se estamos cerca ou se xa se están aplazando ou suspendendo cirurxías non urxentes en todas as áreas sanitarias. Por outra banda, aproveito para falarlle dun caso concreto de profesionais da área sanitaria da Coruña que denuncian que lles chegaron test de antíxenos caducados. Non sei se teñen coñecemento disto e se van comprobalo de alguma maneira. Moitas gracias. Bueno, en relación coa segunda cuestión, a verdade é que non teño información ao respecto. Se hai algún test que non está en condicións axeitadas, o primeiro que hai que facer é detectalo e, por suposto, rexeitalo e sustituílo e ver se hai algunha responsabilidade no suministro inaxeitado ou inadecuado. En relación coa actividade programada, nós estamos intentando manter a actividade programada. Por suposto, toda a cirurxía de urxencia se está facendo, como non pode ser de outro xeito, e a actividade programada estamos intentando facela. Tivemos algunha tensión no Hospital de Ourense polo número de camas de UCI ocupadas e polo número de camas de hospitalización. Que eu saiba, neste momento se está recuperando a actividade programada ordinaria, que eu saiba, pero me gustaría contrastar esta información unha vez finalizada a rolda de prensa. As capacidades que ten Vigo, tanto nas UCIs como en hospitalización, son absolutamente distintas. Vigo é un hospital o máis grande de Galicia,
tiñamos pois unha vela, unha zona pois simplemente prevista para supostos de incidencia alta de COVID para non disminuir a actividade programada. A capacidade de UCI de Vigo é unha probablemente das UCIs mellores de España, non? Por tanto, creo que a actividade programada non ten ningún risco ao respecto. Pero, por suposto, que temos listas de enfermería agotadas en algunhas áreas sanitarias e necesitamos personal sanitario e o estamos utilizando con absoluta intensidade. Ahora estamos incrementando o número de vacinas, o cual significa que temos que detraer enfermería para esos postos de vacinación masivos. Por tanto, estamos con a maior intensidade sanitaria posible, porque non solamente estamos prestando asistencia sanitaria, sino que estamos traballando na prevención e na promoción de saúde a través das vacinas. Pero, en fin, os datos de lista de espera que acaban de sair, a comunidade autónoma con menor lista de espera, Galicia tan só superada polo País Vasco. Por tanto, nos quedamos aí, pero comprobarei se hai algún problema de actividade programada en algún hospital. Moi ben, pois moitísimas gracias, como sempre.